Temos os últimos datos do paro, os do mes de febreiro, que con un mes máis deixan datos preocupantes. O desemprego medrou en España en 112.000 persoas, é dicir, un 2,4% máis que en xaneiro. Aquí en Galicia medrou a metade que no resto de España, neste caso, con 1,25%, co que a cifra total se sitúa en case 275.000 desempregados. É unha nova de hai escasos minutos, temos aquí os representantes dos tres partidos políticos con representación no Parlamento Galego, polo tanto, imos comezar o faladoiro por aí. Acompáñanos Abel Osada, polo PSDG, moi bons días. Hola, bons días. Ana Pontón, BNG, moi bons días. Bo día. Antonio Rodríguez Miranda, PPDG, moi bons días. Que tal, bo día? Primeira valoración, pois, así en quente, aínda porque acaban de sair a escasos minutos, que valoración fan vostedes destes datos? Bueno, creo que, como se decía, son unhas cifras preocupantes e o que indican é que o paro, o desemprego sigue medrando tanto en Galiza como no conxunto do Estado. Eu creo que aquí pois, o que se pone de manifesto é o fracaso das políticas de austeridade e tamén o fracaso pois, do señor Núñez Feijóo, que hai 3 anos se presentaba unhas eleccións prometendo que iba a ser a solución a todos os problemas, asinaba un contrato cos cidadáns no que o seu primeiro punto decía que o seu goberno ia a poñer a Galiza na senda do crecemento e da recuperación da creación de emprego e 3 anos despois, lamentablemente, constatamos un fracaso absoluto. Sí, bueno, efectivamente, un mal dato, calquera incremento do desemprego é sempre un dato negativo. No caso dos datos publicados hoxe, hai outro dato que, digamos, afonda nesos problemas que é a caída na afiliación á Seguridade Social, en este caso, en Galicia, a terceira comunidade autónoma con unha maior caída. Creemos que é un dato moi negativo en termos de sostenibilidade das finanzas públicas e, desde logo, que demostra que fracasan as políticas exclusivamente de axuste. Non somos conscientes de que é necesario un axuste fiscal, indudablemente, pero si esas políticas non van acompañadas de políticas de reactivación económica e de creación de emprego, de aumento da demanda, indudablemente estamos condenados a unha espiral descendente que non ten futuro para o país. Antonio. Pois mire, a verdade é que son os datos malos, non se pode decir outra cousa, porque o feito de que teñamos 275.000 galegos sin emprego, pois desde logo cada unha desas persoas merece o recoñecemento. Si é certo que temos que decir que as políticas de contención de gasto que se teñen feito en Galicia posibilitouse, evidenciase que en Galicia sube a mitad do que sube neste mes no resto do territorio nacional, polo tanto, somos capaces de seguir manteñendo ese diferencial positivo de casi 5 puntos respecto da media do Estado. Isto quere dicir que as políticas de gasto desmedido que se levaron a cabo noutras partes do Estado non propiciaron que baixara máis o desemprego do que efectivamente baixou ou subiu en Galicia, donde sí se fixo unha política de contención de gasto. É dicir, que fixemos a política axeitada, estamos ben desde o punto de vista das contas e conseguimos conteñer que o desemprego pois, se puxese aos niveles de España. Eu creo que é o dato positivo. Cando se vai crear emprego, entón? Bueno, creo que eso habría que preguntarle aos responsables do Partido Popular, que son os que están gobernando, non? A min o que me parece é que o dato de xaneiro pois, pon de manifesto un cambio puntual. Creo que as avaliacións que fai o representante do Partido Popular son optimistas demais se facemos unha perspectiva de toda a legislatura. A realidade é que até o ano 2009 Galiza destruía emprego a un ritmo moi inferior, ou xeraba para un ritmo moi inferior que a media do Estado. Desde que goberna o Partido Popular, desde que goberna o señor Feijóo, se duplicou o ritmo de destrucción de emprego en Galiza e nos creemos que eso precisamente o que o están causando, entre outras causas, son as políticas de austeridade, o recorte do gasto público, porque hoxe, se un analiza a economía, o que verá é que o problema que hai é que non flúe o crédito e nese terreo, pois nin o Partido Popular nin o Partido Socialista teñen alternativa e comparten un modelo que é seguir dándolle recursos aos bancos e, lamentablemente, en Galiza, pois todos os nosos sectores productivos están en crise e nin antes o goberno do PSOE nin agora o goberno do PP parece disposto a realmente apoiar o que pode xerar emprego, que é a actividade productiva. A verdade é que a pregunta é moi interesante, cando se vai a crear emprego. Desde logo, en Galicia sabemos cando non se vai a crear, que é neste ano. E digo que sabemos que non se vai a crear porque o propio escenario macroeconómico que presentou o goberno galego para facer os orzamentos do ano 2012, que van a ter que revisar aínda a baixa, significaba pois un desfase negativo de casi 4 décimas frente a España. Eso significaba aproximadamente 30.000 desempregados máis. Insisto, cando tiñamos un escenario macroeconómico extremadamente optimista vendo cal é a realidade
do que vai ser o orzamento español e, polo tanto, que vai ser o orzamento galego, que vai ter que modificarse de maneira imprescindible. Polo tanto, desde logo, no ano 2012 non se vai a crear emprego, o dixo o presidente Feijóo, o dixo a conselleira Mato, e moito nos tememos que con estas políticas de axuste tampouco, lamentablemente, no ano 13. Antonio. Pois mire, para crear emprego evidentemente é necesario que haxa unha recuperación económica, iso é indudable, porque quen crean emprego son as empresas e evidentemente temos que facilitar que as empresas teñan viabilidade, que as empresas teñan liquidez, e por eso se fixe unha reforma financiera para que o crédito poida chegar ás familias e ás empresas, por eso se fixe unha reforma laboral para conseguir a flexibilidade, pero evidentemente todas estas medidas hai que darlle tempo. O que sí é certo é que Galicia este ano vai a contar en torno a 400 millóns de euros máis dos que ata agora non contábamos, gracias precisamente á diferente forma de tratar que ten o Goberno de Estado a Comunidade Autónoma de Galicia, atendendo as demandas xustas que se lle establecen desde aquí. E nos entendemos que esos recursos ben utilizados son os que poden posibilitar que Galicia poida salir antes que outras comunidades desta situación. Pero, Antonio, é que entonces nos engañastedes, porque cando presentastedes os orzamentos para o ano 2012, esos 422 millóns xa aparecían consignados. Ahora presentados como un logro que o Goberno do Estado volos dé, pero vos os puxestes entonces antes de saber que volos iban dar. Antonio, cambiamos o tema. Mire, os orzamentos da Comunidade Autónoma de Galicia fixéronse cunha previsión de crecemento... Na que aparecían 422 millóns de euros, ou non? Cunha previsión orzamentaria bastante inferior a que nos decía o Estado. O Estado decíanos que a economía iba a medrar un 2,5%. Galicia foi máis conservadora nese sentido. Non che estou falando diso. Fixo unhas previsións e gracias a eso, precisamente, se agora temos que facer... Vámoslo ver agora. Agora o vamos a ver. Deixen vostedes que se aproban os orzamentos do Estado, que efectivamente se cuantifique esa posibilidad de que nós non teñamos que devolver 400 millóns de euros este ano, sino que só teñamos que devolver 200, e que ademais nos poidan dar outros 200 millóns de liquidación positiva que había no ano 2010. Seguimos co déficit porque esta semana falouse, e séguese falando moito desta cuestión, no cumio que se está celebrando en Bruxelas, o presidente Mariano Rajoy explicou as reformas que emprendeu e deu contas das cifras de déficit, pero haberá que agardar ata xuño para saber se flexibilizan ou non eses obxectivos. E que datos deu Rajoy? Pois os que se coñeceron esta mesma semana relativos a 2011. O déficit público español sitúase no 8,51%, é dicir, 2,5 puntos máis do pactado con Bruxelas. O desequilibrio maior ven das comunidades autónomas e neste senso Galicia foi a segunda mellor cun déficit do 1,61%. Que opinións lle merecen a vostede esta cuestión? Bueno, eu creo que, en primeiro lugar, habría que decir que o déficit que ten o conxunto do Estado, non entendendo non só o Goberno do Estado, sino tamén o Goberno das comunidades autónomas e das corporacións locais, é falso que sexan as autonomías quen supoñan unha montante máis importante do déficit público. En todo caso, o déficit público quen ten un peso maior sería o Estado e non o conxunto das administracións. Aquí se está dando unha información interesada. Foi o que dixo o ministro? Sí, pero é unha información desde o noso punto de vista interesada, que forma parte dunha política de ataque ao autogoberno e de intento de recentralización de competencias que está levando adiante o Partido Popular. A nos, en todo caso, o que nos parece é que a obsesión que deberían de ter tanto a nivel europeo como a nivel do Estado español, máis que a obsesión por controlar o déficit, debería ser a obsesión de como reactivar a economía, porque unha parte do problema que existe neste momento non é un abultado volume do déficit, sino que non hai tantos ingresos por parte da administración porque hai un parón da actividade económica. E en todo caso, nos dixemos desde o principio que o grave é que estes axustes se están facendo dende o ámbito das políticas sociais. Nos creemos que hai outros aspectos onde a administración, si quere, podería recortar, podería suprimir as deputacións, pero aí o Partido Popular non o quere facer, poderíanse suprimir gastos militares, pero aí tampouco queren meter a tesoira, ou tamén se poderían reducir as aportacións á Igrexa. O que a nos non nos parece lóxico é que non se faga unha reforma fiscal que realmente sexa progresiva, que permita unha maior recaudación utilizando ese criterio de que os que máis teñen máis pagan, e o que vexamos son unha reforma fiscal que, como todos os galegos e galegas e cidadáns do Estado puderon comprobar nas nóminas deste mes, ao final era verdade que a quen máis lle afectaba era os traballadores e as traballadoras. Sí. Bueno, a verdade é que na primeira parte da intervención discrepo de Ana. Discrepo de Ana, ademais, porque eu creo que a batalla mediática do presidente Feijóo de campeón
da ortodoxia fiscal é mesmo discutible. Eu quero dicir unha cousa avalada por datos, ainda que non quero dar demasiados datos. A desviación en relación co obxectivo do déficit no ano 2011 da Administración Central foi do 6,25%. A desviación da Xunta de Galicia foi do 23%. Son manipulación. Isto é unha manipulación total. Déixame, Antonio, vou dar os datos. Na Administración Central, o objetivo... 1,3, 1,6. Por favor, me deixas un momento. O objetivo era o 4,8% e tuvo o 5,1% de déficit. Eso é un 6,25%. O objetivo en Galicia era o 1,3% e tuvo o 1,6%. Eso é o 23% de desviación. Isto é incuestionable en termos matemáticos e cuantitativos. Pero, ademais deso, efectivamente, o problema é un problema de opción ideolóxica, de esquecerse da reactivación económica. E temos exemplos absolutamente sorprendentes. Esta semana, no pleno do Parlamento Galego, o Partido Popular votou en contra dunha proposición, dunha moción do Partido Socialista pedindo que se aumentara o plazo para realizar o axuste fiscal, algo que está pedindo o Partido Popular a nivel de España e o propio Goberno de España. Entón, hai unha decisión política do presidente Feijóo de aparecer como abandeirado xunto ca señora Aguirre da ortodoxia fiscal máis radical. E isto só ten unha consecuencia, que é a paralización económica, o desmantelamento dos servicios públicos e, en resumen, unhas peores condicións de vida para os galegos. Antón. Mire, o que si hai un dato irrefutable é que o obxectivo do Estado estaba no 6, acabou no 8,5%. Unha responsabilidade ten o Estado, outra responsabilidade terán a todas esas comunidades autónomas que ata as últimas eleccións estaban ao fronte gobernos socialistas. Por exemplo, Murcia e Valencia, sin ir máis longe. Sí. E Galicia, o que si é claro, é que é a segunda comunidade que menos déficit ten. 1,6%. Ustedes poden facer a cuantificación, a manipulación dos datos contables e cálculos que estimen. Paréceme perfecto. O cálculo que vostede fai é correcto, pero nós somos a segunda comunidade de España que menos déficit ten. Por lo tanto, eu creo que eso debémolo valorar positivamente. A vostedes parece que non o valoran positivamente. Non o valorei negativamente. O que sí é certo é que o que agora se propón por parte do Bloque Nacionalista Galego a nivel nacional que o recorte das estruturas administrativas en Galicia lévase facendo 3 anos. 40% goberno máis pequeno, 50% menos de altos cargos, 90% menos de administración periférica. E agora a Administración do Estado efectivamente tamén xa anunciou que vai a reducir non menos do 25% a estrutura ou conglomerado de entidades, empresas dependentes do Estado. Efectivamente, claro que se fai eso, pero benvidos vostedes a este tipo de políticas que durante tanto tempo discutiron e non lle pareceu favorable. Iso é o que se leva facendo en Galicia. Alégrome que vostedes veñen a este camiño. Mira, o que sí está claro é que é necesario axustar a débeda. Por qué? Porque se temos unha débeda moito máis alta, temos que pagar moitos máis intereses e os intereses que habemos de pagar podemos dedicalo a investimento. Esa é a política de axuste. Imos con outra rolda, por favor, 30 segundos cada. Unha cousa moi breve. O problema non é o volume da débeda que había no Estado español, porque de feito o Estado español e Galiza o que ten é un déficit social. E o problema é o modelo de como se permitiu especular coa débeda, porque a desestabilización que se fixo das contas públicas tivo máis que ver coa especulación que se fixo coa débeda que por un volume moi elevado, porque Alemanha ten máis déficit do que lle exixe logo ao resto dos estados. Por lo tanto, a cuestión é que habería que ir a un modelo, a un cambio de modelo na Unión Europea, onde o Banco Central Europeo xogara un papel regulador. Pero aí, Partido Popular e Partido Socialista comparten modelo. Chámame a atención tamén que o Partido Socialista ahora critique a obsesión polo déficit cando se fixo un pacto entre o Partido Popular e o Partido Socialista e nada máis e nada menos que unha reforma constitucional que consagra esta medida e que ademais impón no Estado español o modelo neoliberal. E eu quero decirlle ao señor Miranda que o Bloque Nacionalista Galego leva pedindo a supresión das deputacións desde hai moito tempo. Non sei por que o Partido Popular, que tan austero, non quere eliminar un instrumento que non cumple ningunha función e que en todo caso é falso que o goberno do señor Feijóo aplicara recortes na administración, porque, por exemplo, os delegados territoriais supoñen un incremento porque as delegacións siguen existindo e vostedes crearon 5 comisarios políticos. A verdade é que non hai ningunha obsesión polo déficit por parte dos socialistas. Non hai obsesión, sobre todo, só polo déficit. Es decir, non somos conscientes
de que o déficit é un problema económico. Depende en que volumen. Espera, claro, é un problema económico. Pero se criminaliza o déficit das administracións. Os socialistas non criminalizamos nada. Os socialistas decimos que o déficit é unha situación que impide, en moitos casos, pois digamos, a utilización de ferramentas económicas por parte dos poderes públicos. O que decimos é que actuar solo sobre o déficit é un erro, porque eso evidentemente deprime a economía. É dun manual de economía de primeiro, indudablemente. E lamentablemente decimos que o señor Feijóo, especialmente, máis que o propio Goberno de Madrid, está centrando aí os seus esforzos sin ter absolutamente nada en conta as consecuencias, nin nos servicios públicos, nin no que é a reactivación económica e a creación de emprego. E logo sobre a austeridade... Brevemente, por favor. Sí, sobre a austeridade do Partido Popular. A verdade é que ese desmantelamento da administración paralela é un eterno viaxe a Ítaca, porque levan desmantelando a administración paralela aos 3 anos, se lle facemos caso ao señor Rueda con unha intensidade desmedida, e o certo é que parece exactamente o gato pardo, que cambie algo para que todo siga igual, porque certamente a estructura sigue sendo a mesma. E lamentablemente vemos os orzamentos da Xunta e non hai unha reducción importante de gastos no que é os fondos que se destinan á administración paralela. Ten un minuto, Antón. Sí, chégame, mire, o modelo de gasto desmesurado que se aplicou en España e na maioría das comunidades autónomas de gobernos socialistas levounos a que teñan máis dun 20% de paro. Nalgúnas delas ata o 30% de paro. Nalgúnas delas ata o 30% de paro. E en Valencia? En toda regla pode haber a súa excepción. Segundo, o modelo de axuste económico que tivemos aquí en Galicia levounos precisamente a ter e manter un 5% diferencial positivo respecto do paro de España, co cual significa que as políticas de modelo de axuste económico racional é a caído. Terceira cuestión que lle teño que dicir, mire, o límite de déficit que se marcou en España, que fixamos na Constitución, de acordo, Partido Popular e Partido Socialista, foi obrigado, había que facelo, porque a nivel internacional xa non tiñamos credibilidade. En Galicia aprobamos unha lei de límite de teito de gasto por convicción, porque queríamos que efectivamente era necesario, e adiantándonos e o teito de ingreso e os impostos. Perdone, deixeme rematar, eu non nos interrumpín. Mire, hai unha cousa que si está clara. En Galicia fixos axustas como na administración paralela, que a día de hoxe xa posibilitaron aforros de máis de 26 millóns de euros. A día de hoxe están nos orzamentos da Xunta. E cando acabe esta legislatura, a administración paralela quedará nun 50% das entidades que tiñan. Na súa etapa de goberno, vostedes crearon 15 máis. Non reduciron. Polo tanto, agora non veñan a predicar cando lle tocou gobernar non foron capaces de dar trigo. Esa é a realidade. Entre outras, suprimimos as fundacións sanitarias. Temos que deixalo por aquí. Temos que deixar por aquí o Fadero. E tiña unha última cuestión para vostede, señor Losada, porque nas últimas horas varios medios, citando fontes do PSG, indicaban a posibilidade de que para o Congreso da semana que ven houvese a candidatura de Elena Espinosa. Non sei se vostede ten algunha información sobre isto. Ninguna información máis que a publicada nos medios de comunicación. Non ten máis información. Moitas grazas. Con este asunto deixámodo, moitas grazas por vir os tres un venres máis e ata o venres que ven. Bo día. Moi ben, bo día. Gracias.